Un pobo non se construe só con casas ou camiños. Constrúese coas mans da súa xente. En Noia, o mar fala. Conta historias de homes e mulleres que desde sempre viviron do salitre. O meu traballo é facer o seguimento dos plans de xestión, tanto do punto de vista do estado dos bancos, que temos que muestrear mínimo 2 veces ao ano, evaluar toda a superficie dos plans, como facer o seguimento das capturas, e tamén os bivalvos teñen un problema diferente ao que é o peixe, que consiste en que hai que facer un seguimento de unha serie de contaminantes. Homes curtidos polo vento e as mareas. Bueno, eu ando ao mar, dedícome máis especificamente á navalla, ao berberecho a meixa, máis ao erizo, e bueno, ahora mismo estamos á navalla, buceando un pouco. Pois bueno, eu ligado ao mar levo toda a vida, porque toda a miña familia dedícase ao mar, pero traballando eu como tal levo 3-4 anos xa. Aquí, cada amencer é unha loita, pero tamén unha esperanza. Decoideas nace en 1985 baixo o nome de Carpintería Gonzalo Figueiras e rexistrada no réxime de autónomos co nome do seu fundador. Posteriormente, debido ás necesidades do mercado e as exixencias, decídese cambiar a estrutura xurídica da empresa e constituir unha sociedade limitada. Nace, Decoideas SL, facendo honra ao seu nome a empresa onde traballou Gonzalo durante varios anos en Venezuela. A día de hoxe non só temos a fábrica situada en Riobó, senón que tamén temos a tenda bautizada como Life Home Soluciones, e aí é onde podemos ver o produto terminado que se fabrica na nosa empresa. A madeira fala de séculos de tradición, de artesanía, de paciencia e detalle. Aquí nace o moble e con el a honra dun pobo traballador. Bueno, o sector do moble na Estrada tuvo é moi importante debido xa non só no ámbito económico, senón en términos de emprego. As primeiras actividades relacionadas coa madeira no noso concello veñen data a finais do século XVIII e como anécdota contar que un ebanista francés se casou cunha muller da Estrada e creou o primeiro torno que houve no noso concello movido pola enerxía da auga do río Pinguela. Xa máis adentrado no século XIX, xa a actividade da madeira estaba máis asentada no noso concello, sobre todo en parroquias como pode ser Verres e Riobó, que actualmente aínda siga habendo estes talleres na maior parte dos casos máis artesanais. Porque estes oficios non só alimentan, tamén construen identidade, son memoria viva, son futuro con raíces fondas.